Bo día, benvidos, moitas gracias en nome de Unións Agrarias e do Sindicato Labrego Galego por vir hoxe a esta concentración, a primeira das concentracións, para poñer de manifiesto e trasladarlle a quen ten a responsabilidade e as competencias para dar solucións que existe un problema grave. Levamos meses traballando, falando, e nadie nos pode tachar de falta de diálogo. Esperamos e estuvemos pendientes dos compromisos da máxima responsable da Consellería de Medio Rural, da conselleira. E dou a calada por resposta hasta o día que convocamos esta concentración. E dá unha resposta tibia, unha resposta insuficiente, unha resposta que non cubre o que necesitamos nin dá solución ao problema que vivimos. Non queremos limosnas, nin queremos subvencións. Queremos que se recolla a uva e que se pague a precios dignos. Eso é o que queremos. Estamos cansos de que todo o mundo mire para outro lado. Mantivemos unha reunión agora co presidente do Consello Regulador e lle pedíamos dúas cousas. En primeiro lugar, que se posicione o Consello Regulador e que salga dicindo que ningún viticultor pode quedar sin recoller a uva e que se lle pague a precios justos. E en segundo lugar, somos conscientes que existe un problema estrutural, que existe un problema de cambio de hábitos de consumo, que se consume ahora máis blanco que o tinto. Pero necesitamos que o Consello, Casadegas, cos viticultores, nos sentemos en unha mesa e deamos resposta e solución definitiva a ese problema. 6 millóns de kilos de uva non poden ser un problema cando están ligados a calidade, a unha produción de calidade, cando están ligados ao entorno, a salvaguardar o medio ambiente, cando están ligados a unha viticultura histórica, que non podemos olvidar, están facendo ou tratando de conseguir algo que nos parece bo, que se declare patrimonio de humanidade a esta comarca. E por outro lado, nos van a dar o hachazo para que aqueles que manteñen o entorno desaparezan. E iso é o que non se pode permitir. Por lo tanto, dunha vez por todas, que activen as solucións, que non poden ser lineais, teñen que ir dirixidas a quen sufren o problema. E a Xunta de Galicia ten a responsabilidade, ten a competencia, ten a capacidade de poder solucionalo. E o que acaban de sacar é un mal parche. A verdad é que o luns contábamos con que deran un paso adiante. E temos que pedirlle a eses que teñen que solucionalo que escoiten e que salgan dunha vez por todas para dar solución. E o que queremos é que se solucione o problema a corto plazo, porque senón van a desaparecer viticultores. Vai a ser un problema irreversible e, por lo tanto, necesitamos que lle deamos solución xa. Que antes de 15 días nos diga como se vai a solucionar, como van a activar o mecanismo das axudas e como van a resolver un problema que non só afecta a esta comarca, que afecta a unha provincia, que afecta a un país, que afecta a unha forma de producir e algo que se leva moitos anos traballando nel. Por lo tanto, non é un problema exclusivamente dos viticultores que teñen a amenaza de que non se lle recolla uva. É un problema da comarca, é un problema da provincia e do país. E aí ten que estar quen ten a capacidade de resolver, que é a Xunta, a Conselleira do Medio Rural e o Presidente Rueda, que arreglen dunha vez isto. Esta é a primeira concentración.